A Ribeira Sacra volverá a ser do 25 ao 27 de xullo a capital do automobilismo, grazas á subida chantada que nesta 51 edición contará ca participación de 102 pilotos, 30 máis que o ano pasado. A histórica proba, que forma parte do Campeonato de España de Montaña, foi presentada na Vila Chantadina ca participación das deputadas Pilar García Porto e Iria Castro, xunto ao presidente da Escudería Chantada, José Alfonso Viana, e o presidente da Federación Galega de Automobilismo, Antonio Rodríguez, entre outras autoridades. García Porto destacou que esta cita, ademais de ser un acontecemento deportivo, ten unha importante repercusión económica e social na zona, xa que atrae a numerosos afeccionados de dentro e de fora de Galicia. Pola súa banda, Iria Castro dixo que a carreira que a Vicepresidencia da Deputación apoia con 18.000 euros é unha mostra da capacidade do tecido deportivo da provincia para organizar eventos de repercusión estatal. A subida arrancará este venres cas verificacións e a cerimonia de saída desde a Praza de Galicia. A proba desenvolverase ao longo de 4,3 km da estrada LU 533 que conecta Chantada con Monforte. O sábado están previstas as dúas primeiras mangas de adestramento e a primeira de carreira. O domingo terá lugar a terceira subida de adestramentos e as dúas últimas carreiras oficiais. A vía pecharase o tráfico ás 10 da mañá o sábado e ás 7:30 o domingo.